A Cidade da Saúde é o proxecto co que a Universidade de Santiago de Compostela pon o foco na renovación, ampliación e integración das actividades relacionadas coas ciencias da saúde en todas as súas dimensións: docente, investigadora, asistencial e administrativa. Na actualidade, Santiago abrangue os ámbitos asistenciais, docentes, investigadores e de organización e administración dos servizos. A Universidade de Santiago de Compostela conta con 6 facultades na cidade que son referentes na docencia das especialidades do ámbito das ciencias da saúde. No eido da investigación, a institución tamén conta con algúns dos principais centros en canto á súa capacidade para a captación de recursos e xeración de coñecemento. A estas instalacións, a cidade de Santiago suma recursos de saúde pública e privada, así como a outros referidos á xestión ou á transferencia do coñecemento. A sede da Facultade de Medicina e Odontoloxía representa a tradición dos estudos en medicina na USC e en Galicia desde 1649, así como a importancia da USC no presente, no que respecta á docencia e á investigación neste eido. O proxecto contempla a restauración do edificio histórico no corazón da cidade, co obxectivo de manter a sede da facultade o tempo que poida ser compartido para usos docentes de profesionais do ámbito das ciencias da saúde ou usos administrativos e organizativos relacionados coas actividades sanitarias. A Facultade de Farmacia precisa dunha nova sede debido aos graves problemas estruturais que presenta a actual e a contaminación por hidrocarburos da parcela na que se asenta. Este centro é un referente único no noroeste, con base na súa excelencia na formación de farmacéuticos recoñecida a nivel nacional e internacional. Conta tamén cunha forte presenza e conexión coa investigación punteira que se realiza nos centros de investigación da universidade. Caso similar é o da Facultade de Enfermaría, cuxa sede precisa dunha actuación urxente por mor das eivas estruturais. O proxecto da Cidade da Saúde contempla a construción da nova sede de Ciencias da Saúde nunha parcela situada a carón do Hospital Clínico Universitario de Santiago e de outras dotacións de investigación e docencia do ámbito sanitario da universidade. Trátase dun complexo de edificios polivalentes de docencia e investigación que daría cabida ás novas sedes das facultades de Farmacia e Enfermaría ao tempo que acollería equipamentos da Facultade de Medicina. A nova sede de Ciencias da Saúde integraríase nunha contorna definida polas dotacións de investigación coas que a Universidade conta na zona sur da cidade. O Centro de Biomedicina Experimental, o Centro de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas ou o Instituto de Investigación Sanitaria son boa mostra do contexto no que se integraría o novo conxunto docente investigador. A Cidade da Saúde contempla tamén a recuperación do proxecto histórico para o campus do reitor Rodríguez Cadarso e do arquitecto Genaro de la Fuente. Esta reurbanización do campus tería como foco a creación dunha gran zona verde e un aparcadoiro soterrado nos terreos da actual sede da Facultade de Farmacia, que se uniría ao espazo ocupado pola Praza do Seminario de Estudos Galegos. Esta actuación no campus ten como obxectivos diminuir a presenza dos automóbiles no campus e racionalizar a circulación no mesmo, ao tempo que se crean zonas de aparcadoiro soterradas próximas ao casco histórico e á zona nova da cidade. Cidade da Saúde é un proxecto da Universidade de Santiago de Compostela pro ámbito das ciencias da saúde de Galicia. É un proxecto integral e integrador que tece un fío de coherencia entre todas as dotacións e actividades relacionadas co ámbito sanitario. É tamén un proxecto que busca mellorar a calidade da docencia e formación das ciencias da saúde. É un proxecto que aposta decididamente pola investigación e transferencia no eido sanitario.
é un proxecto con base na colaboración entre institucións públicas e co ámbito privado. Cidade da Saúde é o proxecto que as ciencias da saúde e a sanidade pública merecen.